O Concello de Vilagarcía continúa coa súa aposta de converterse nunha vila sostible cun modelo de cidade que dé prioridade aos peóns ante os vehículos. A través do BAI, o Programa de Mobilidade Sostible da Vila, dende Rabella lanzan unha guía con intención de promover os desplazamentos a pé, en bicicleta ou en bus. É unha guía moi útil para todos os cidadáns, na que fala tanto do BAI que do seu funcionamento, como do BaiBus e do BaiBus Plus, que a peculiaridade que ten é que realmente agora mesmo sí que temos absolutamente como funciona o servicio e todos e cada un das súas liñas, tanto urbanas como interurbanas, e dos seus horarios en Vilagarcía e do seu paso polas súas paradas habituais. A gran novidade do programa é o Vai a Pé. A guía inclúe un metro minuto para coñecer o tempo exacto do traxecto entre diferentes puntos da vila. O que se presenta como novidade agora mesmo pois é o tan esperado e ansiado Vai a Pé, que a súa, evidentemente, o seu punto fundamental, este plano que xa vechedes que o metro minuto, no que se poden ver perfectamente as distancias que se poden percorrer en Vilagarcía. É un modelo que imita a un metro, recolle as rutas a pé entre principais puntos da cidade e medidas en tempo. O Concello repartirá 15.000 guías entre todas as vivendas da localidade. O manual o entregarán diferentes colectivos da vila contratados a través de programas de inserción sociolaboral. E todo este buzoneo vai ser realizado por os usuarios dos colectivos sociais, que evidentemente mostráronse moi contentos ao facer este tipo de traballo para o Concello e que se contrata cos programas de inserción sociolaboral. O metro minuto permite comprobar que as distancias entre a maioría de puntos de interese da vila son pequenas. Perfectamente pode coñecerse Vilagarcía con percorridos a pé ou en bicicleta.